Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel que o Gómez Gaioso leva 6 meses pechado. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é Mal de Olho. Boa tarde, Maldeolles, benvidos ao vosso podcast galego en galego de terror favorito. Isto de Mal de Ollo, o programa cuarto da terceira temporada. Eu son Pineda, como sempre estou con Churi e con Miguel. Hola, boas, que tal? Hola, moi boas. Pois nada, como comentamos, levamos xa medio ano en Gómez Gaioso e isto, bueno, isto é... Digamos que ia para unha ou dúas semanas. Presentamos un papeliño xa abrimos. Sí. Bueno, parece que de todos modos aproxímase o final desta temporada de feche e bueno, nos esperamos que así sexa. Nos ainda así seguimos empregando vellos como tal, estudo, sí. Moi apropiado. É que hoxe descubrín que estudio o local en galego estudio. Estudio con I. Non estudo, que sería do... Sí. Vale. Non, ni idea. Sí. Como en todos os programas, ou casi todos, soa esta melodía. A sección do Dilo. Pois o Dilo nesta ocasión di o seguinte. Boas, Maldeollers. Hoxe na sección do Dilo, fora de data, para todo isto está comentando o filme End of Days, ¿vale? Que vai un por detrás, pero queremos igual. Hoxe na sección do Dila fora de data dareivos unha desculpa. Falaremos algo de cinema e teremos unha nova entrada do dicionario MDO, ¿vale? A desculpa é que non sei se poderei facer a sección coa regularidade que gostaría, xa que este ano a quantidade de carga de traballo é moi grande. Bueno, tampouco temos así unha periodicidade moi estable. Claro. Como se recibiremos con todo cariño a aportación de hoy. Pois eso. Por lo tanto, para que a sección se volva intermitente ou chegue fora de data. Falando un pouco de cinema agora. Teño que expresar a miña sorpresa cando José do Peixán comentou que íamos ver un filme do Choache. Obviamente, a obra é un filme de acción, mas a trama está inspirada no xénero. Nunca fui un fanático deste tipo de filmes e este, aínda que fale de anticristos, non se chega nin un pouco a obras magnas como a miña querida Rosemary Bailey. Sen embargo, o entusiasmo co que o defendeu Miguel contaxioume e, de certa maneira, voulle dar un me. Grazas, Rodrigo. É entretido. Ten un entorno diferente ao dos filmes de acción típicos e podes botar unhas gargalladas cos buratos de tiempo. Ademais, o Choache, Mr. Governator, sempre te prende unha lapiña de tenrura no corazón. Diccionario MDO 4 Jack Sparrow. Sustantivo masculino. Nome propio do gran filibustero e mecenas das clases populares, libertador das masas famentas e sedentas de cultura, personaxe histórica, mão dereita do gran mariño libertario pontevedrés Bieito Souto. A vida de J.S., o sea,
claro, foi dedicada a roubar os bens culturais ás elites dirixentes para distribuílas de maneira libre entre as masas, conseguindo incrementar de maneira moi notável o nivel cultural delas. Esta situación produciu a finais do século XX un incremento no espírito crítico e contestatario, feito que foi detonante de múltiples revolucións contra os gobernos das grandes corporacións establecidas naquela época en múltiples estados. Son harto coñecidas citas de Jack Sparrow como só a persoa culta libre ou só quen sabe é libre e máis libre quen máis sabe. Non proclamedes a liberdade de voar, senón daias. Até o próximo programa, Maldeollas. Supérase para Grande. Bueno, pois esperamos a ver que nos comente a mellor secuencia da historia do cinema e neste programa era Churi quen traía a proposta e é His House. Pois sí, é un filme do que apenas tiña coñecemento, un día vin o tráiler, vin que o ian poñer en Netflix e tal, e bueno, pues, a premisa a verdade é que distinta, non? Pareceume moi original. Decidime a botarlle un ollo. Bueno, sorprendeume porque eu non son moi fan dos filmes con fantasmas, ou soenme defraudar un pouquiño ese xénero, non? Bueno, penso que aquí está moi ben levado todo ese tema. Feito hai un par de momentos, que sea moita inquietude, non? E ademais logo o filme ten un xiro cara a realidade, non? Que, bueno, é absolutamente horrible de todo. Sí. No teu caso, Miguel, é a primeira vez que vías para este programa? Bueno, coñecía eso tamén na carátula de buscar en Netflix estas tardes que pasas máis tempo buscando que vendo. Pero sí, sorprendeme tamén eso, que claro, é unha cousa distinta, é como unha maldición africana e tal, que eso sí que, digamos que ti les o resumo, unha parella vai a unha casa e pasan cousas. Claro, a mítica, non? Sí, que son a 80%. Pero gustoume porque deixoume mal corpo sobre todo polo drama humano e polo que podes chegar a facer cando queres vivir. Bueno, no meu caso, sí, eu tamén a primeira vez que a vi foi debo ser onte ou así, para comentala hoxe e ben, a verdade é que o filme está bastante ben, sorprendeu-me moi positivamente, de maneira destacada, a parte dedicada ao drama dos personaxes, non? Do periplo que fan para a súa chegada a Europa e bueno, os problemas de integración que teñen. Quizás son un pouco máis escéptico a respecto da parte máis de terror, pero, bueno, tendo en conta que eu tampouco non son... prefiro un terror máis naturalista, máis tal, menos de... Os fantasmas bueno, como non son así bastante materialista e tal, pues, non... O pacto que teño que facer coa ficción é máis grande, non? E, no entanto, bueno, pues este filme non o leva mal, o sea, este filme ten así un momento xeralmente, bueno, escabroso e tal, non? Así que, bueno, sí, a valoración en termos xerais é boa, non? Sospeito que teremos un programa curto, xa o anterior, bueno, foron 2 horas, pero tendo en conta os 2 anteriores, reducimos considerablemente tal, e este non hai moita información tampouco, Non? tal, pero bueno, supoño que tanto pola temática como por propio enredo e tal, pues, teremos cousas que comentar. Sí, podemos falar un pouquiño do filme con spoilers e demais. Por suposto. Bueno, comentar un pouquiño que tal a situación de Sudán do Sur. Está investigado. Bueno. Cousas reales que así que incorporan, por exemplo. Debimos convidar a este programa a Bayuca.
Pois nada, se vos parece facemos xa a pausa musical e metémonos con His House. Ben, Moi ben. Estamos novamente, lembremos, no programa número 4 da terceira temporada, que nesta ocasión dedicamos a His House, un filme que, se non me equivoco, é do ano pasado. 2020. Sí, sí. Sí, sacou na Netflix polo Halloween de 2020. Ten, polo que li, unha calificación do 100% en Rotten Tomatoes. Sí, con cento e pico críticas, ademais, que bueno, está bastante ben. Bueno, pues explicamos un pouco, ¿no?, de que vai esta historia. Vale, bueno, é unha parella que está en centro en Inglaterra, non? Esperando que os reasignen nunha casa. Entón o goberno, pues, bueno, eles veñen fuxindo de Sudán do Sur, non? Que, bueno, por poñer así un pouco en situación, o Sudán do Sur penso que é o país máis novo da Terra, ten 10 anos de historia, non? Todo isto chega con referendo de independencia despois de moitos anos de conflicto bélico, non? E bueno, os 2 anos que hai sumido nunha guerra civil, bueno, consecuencias, bueno, todo isto sen tampouco dar moito detalle, non? Pois unha hambruna brutal, non? Ao parecer 2 de cada 3 nenos non sobrevivían sen a axuda humanitaria, 4 millóns de desplazados, non? 2,5 fora de Sudán, 1,5 dentro de Sudán do Sur.
E ademais, claro, está o conflicto de que o Sudán do Sur apoiábase nas súas riquezas naturais, non? Está o 75%, 80% do petróleo de Sudán está en Sudán do Sur. O que pasa é que toda a infraestructura, oleoductos, refinerías e o porto para exportar todo este petróleo está no norte, non? Entón, aí se raivaron moitos conflictos. Un país que ten menos de 100 kilómetros de carreteiras asfaltadas, un país sumido na pobreza, non? O filme retrata unha parella que fuxe dali, non? Nun cayuco. Entón, eles arrastran o trauma de que polo camiño lles morreu a filla. Neste momento lles asignan unha casa, non? E están a proba, digamos. Se cumplen unha serie de requisitos que son tamén moi curiosos. Se chama atención o mal que os... Non quizáis mal, senón coa indiferencia que os tratan, como se estorbasen, en plan, vos quedos aí, non fagades moito, vivides o co que vos damos, creo que eran como 70 e pico libras a semana, non podes ter traballo, non podes... unha serie de cousas que... Sí, a ver, o barrio é un barrio non é moi bo, non? Onde os meten e tal. A casa non está en unhas condicións tampouco, que digamos, espectaculares. Hai unha cousa que eu non entendín ben, se era unha cuestión de racismo, era unha cuestión de que, que o barrio estaba nunhas condicións de infraestructuras un pouco penosas. Pero tiñan lixo fora da casa, non? Sí, eu entendín como que, o inicio, cando non sabía nada de historia, como que xa tivera problemas esa casa. Esa casa xa tiña cousas malas dentro. Como que os anteriores... escudas, sí. Claro, sí, a pizza esta con escudas. Que os anteriores donos tiraron todo para fora, non sei, foi o que construí na miña cabeza. Sí, a casa inclúe a señora de visillo, non? Sí. Moi mal encarada, non? Con eles e tal. Que tamén confunde un pouco cando comenta, en plan, non ides durar 2 unha semana, non sei. Claro, porque non... parece como que xa estaba embruxada a casa de antes. Eu interpretei máis como que esa casa xa foi ocupada por outros refugiados e tal, e non conseguiron ficar, foron expulsos ao final. Entón, a tipa dixo, xa vin máis como vos. Sí, de feito, a ameaza é que se non cumplen os requisitos ou non tal, se botará de ali ou se pode levar de volta a Sudán e darlles a casa a outros refugiados. Nese sentido, fora da violencia institucional e tal, non? É curioso porque todas o trato que teñen coa xente do lugar, tampouco que estexan moi estereotipados no sentido de que vamos encontrar unha banda de skinheads e tal, non? Sino que son moitas veces cuestións de racismo cultural ou de incomprensión de costumes ou mala educación, que moitas veces pero realmente quen digamos da parte civil, non? Quen é máis hostil a eles ou que mostra un maior grado de violencia son os cativos que son, ademais, afrodescendentes, que son... Sí, é curioso, non? Que cando ela se perde, non? Por este barrio así laberíntico, que din que volva a África, non? Hostia, considerado a parte, sí, pero tendo en conta eso, non? Que son afrodescendentes. Claro. Curioso ese momento porque realmente, claro, pensas que van a mandar a algún sitio que lle din, non, o hospital está ao lado do banco. O rapaz que o di mira aos outros como con complicidade. Eu cría que ia a mandar a algún sitio máis chungo onde ian atracala ou ia a pasarlle algo, pero realmente acaba no hospital. Curioso. Non sei se reparaste. Sí, pero eso, eu creo que aí, digamos, o que se destaca un pouco é que non é un problema exclusivo de racismo, non? Como que de racismo cultural ou
estes rapaces afrodescendentes son británicos de cultura, ¿no? E entón, pues, non queren estranxeiros. A pesar de que xa afrodescendentes como eles, ¿no? Sí. No. Sí, logo, bueno, o tipo que recepciona, que recibe a esta parella é Matt Smith, que é o segundo mellor Doctor Who. Sí, é o antagonista máis ou menos de Last Night in Soho. Para mí un dos mellores filmes deste ano. Pois sí que ese, por exemplo, non interpretei, o sea, tamén creo que ten así como certos aspectos interesantes, non? Porque bueno, non sei até que punto ten mala intención o tipo, no sentido de, bueno, é unha especie de traballador social ou así, como que, bueno, hai en algún momento que parece que intermedia como para facilitar as cousas, pero por outra parte non se entende, non? O que te dá a entender. Sí, pero él realmente de algún modo intenta animalos como, a ver, esta casa é a máis grande que a miña, poden xa veríades outros cuchitrís por aí que son peores. Sí, de todos os xeitos non sei eu que teña moita fe tampouco. Non, claro, está os mira así como con un pouco de pena. Como xa vi 50 familias como vos. Sí, como pobres, a ver se lles vai ben, pero non creo. Pues ese, por exemplo, é un aspecto que eu sí que destacaría bastante deste filme, ¿no? Que, bueno, o tratamento desde o racismo, da xenofobia e tal, non está estereotipado, senón que como, bueno, é como, sí, bueno, non creo que isto pode ser así. Claro, poderían facer sangue nese barrio e tal, eso que dicías, son esas 15, son xente así. Porque de feito, cando entra o tipo no bar e están vendo, creo que o Stoke City contra non sei que, que isto, que van liar agora os futboleros e tal, non? E non, se integra ali perfectamente. Sí, falle gracia que o tipo sen ter ni idea está a cantar a canción de Peter Crouch. Sí, está aí guai o tipo, non? Contento. Bueno, pues todo isto temos que lembrar que é un filme de terror. Porque de momento todo isto parece que é un drama social, o que sei, sí, o que en Loach. E nada, e aquí está a cuestión, que temos de algún modo o retorno do reprimido, ¿no? Aí como todo o que envolve pues, a morte da cativa no mar, que volve de unha certa maneira sobrenatural, que se manifesta como en pesadelos deles, bueno, e que acaban un pouco, pues, acaba por leválos a transgredir un pouco as normas que se puxeron, pues destrozando un pouco a casa. Bueno, porque supón que, bueno, que este espírito, esta forza, pues, está entre as paredes, ¿no? Sí, que no primeiro susto, digamos, que como que le escoita uns ruidos detrás da parede e comeza aí nun burato da parede a meter a man, pero de repente un paxaro. Dis, vale, clásico previo ao... Sí, cando se tumba no chan se pode ver o cadáver da rapaza detrás del, non? Co cual sae algo como que el ten aí nas súas sobre os seus ombros e tal, non? Sae como a representación do seu medo, non? De que poda ter algo que ver coa súa filla. En calquer caso, bueno, pues, todo este tipo de problemas que afectan tanto, bueno, pues, a ambos membros da parella, acaba por diferenciar como dúas estrategias, non? Moi claras de relación coa comunidade de destino, non? No caso del, pues, o intento de bueno, pues, de asimilación, ¿no? De apañar todos os trazos culturais de Inglaterra, bueno, falar inglés, sorrir sempre, intentar quedarse ali por todos os medios, mentres que ela pues, adopta unha postura máis de defender un pouco as raíces culturais e bueno, de aferrarse a elas, non? Sí, porque eles conversan entre sí en inglés, que, bueno, curioso, porque teñen, non sei o que faran en Sudán, francés, inglés, non? En Sudán deben falarse como... Bueno, 40 linguas diferentes. Sí. Aparte veñen dunha comunidade que, bueno, que la explica dentro do pobo hai como dúas tribus
Cada unha ten a súa seña de estas cicatrices chamadas escarificacións, que eso é algo real, que eso sí que o fan en tribus para, bueno, identificarse, un selo de identificación. Bueno, só para un inciso cultural, a lingua oficial do Sudán do Sul é o inglés. O que pasa que, bueno, que falan Nuer, Murie, Luo, Aniuak, Acholi, Sililuk, Pari, Yur, Luo, Dinka, Madi, Otuo, Zande... Sí, un país moi coherente todo, o sea, un estado aí... Sí, eles comentan de que tribu, de que extracto social son dentro do Sudán. Sí, soname ahora eso de Dinka, pero non... De Dinka, non? Pode ser. Non estou seguro. Que hai un momento que ela se refire, non? Eu quero falar a miña lingua materna, non? E tal, non? Pero non sei se en algún momento chega a bueno, pues Sí, pero que el, digamos que si ten máis eso, que distir máis ganas de adaptarse ou deixar atrás o drama, non? De feito, fala de, bueno, aquí podemos facer unha nova familia, non? Ter fillos e tal. Vi unha oferta de traballo, podería collela, poderíamos ter unha familia, ela non está receptiva para nada, ela non se sinte parte desa comunidade. De feito, el di, non tens que pasar tanto tempo na casa, podes eso, encontrar amizades e tal. Sí, pero ela rápido ve que ninguén os queda ali, realmente. Sí, pero, bueno, sí tamén un momento incómodo coa enfermeira, coa doutora que está a sacarlle sangue, que explica todo este drama enorme que sufriu. E claro, a enfermeira cala como incomodada. Claro, pertencen a mundos moi diferentes. Claro, que vas dicir, claro. Podes nin imaginar o que poideron pasar ata chegar aí. A ver, claro, ela está máis, a muller, non? Está como máis anclada nas tradicións de feito comenta a maldición, non? Contalle a lenda de un home que construíu a súa casa, non? Robando e tal, claro, por ter roubado e tal, pois apareceulles un demo e tal, que pues, hai as súas reclamacións ali, non? Entón, non se cobre o demo esa parte, non poderán estar tranquilos. Un pouco logo veremos que ten máis sentido do que parece, non? Sí, porque unha explicación que escoitei foi que en Sudán hai dous significados en realidad, non, dúas palabras para o termo robar. Un é robar coa posibilidade que o propietario original poda recuperar e outra cousa é robar sen a posibilidade que o propietario poda... Que te quedas tú con eso. Claro. Claro que, bueno, xa explicaremos máis adiante o que acontece neste caso. Sí, sí. Entón, claro, ela non ve que eso non ten solución, entón é máis reacia a adaptarse ou comezar de novo. Aquí, bueno, este tipo, de algún modo, este tipo de conflicto de como encarar a relación coa comunidade esta inglesa, fai tamén que el se nega a ver o que rechace, digamos, cualquier contacto con esa parte sobrenatural que bueno, que a muller se que asume de entrada, porque, bueno, está... E nós tamén, porque é moi evidente dentro do inicio. Bueno, tamén poderías pensar que está louco. Sí, que eu ao principio tamén creía que ian por aí os tiros. E a ver, tamén pode ser tomado como unha metáfora, non? De que os teus fantasmas evidentemente, é o que din, non? Van contigo alá onde vayas. Sí, o retorno a isto suprimido, non? Freudiano e tal. Entón, ela comentalle, bueno, a historia do APC como ese demo que, bueno, bruxo, en realidad, que vai ir a encontrar esta xente que non devolve o robado e que realmente a maldición non está na casa. Vai con eles. Vai con eles. Sí. E bueno, fundamentalmente este sería un pouco, ¿no? O conflicto, ¿no? Do filme.
conflito entre eles por tal e depois a relación por unha parte con este mundo sobrenatural, con esta parte que ten que ver co seu pasado, o pasado de ambos, e a relación bueno, pues, coas autoridades, fundamentalmente, que claro, que van ali a casa, encontran a casa feito un Cristo, e non, que hai unha bruxa, non sei que, e todo xa. Sí, no, porque claro, cando chegan está ele e di, non, é que hai ratas, non? Ratas enormes. Claro, flipan de que rata hai aquí, non? As ratas de a princesa prometida, igual. E claro, aparece ela e di, non, que pois eso, que hai un bruxo, non? Sí. Igual era mellor ficar coa versión das ratas, Claro, claro, xa están fora e din, isto tens que poñelo no teu informe, non? Vamos, que ves máis fora que dentro, xa. Era di a propósito para quedar de todos para que os expulsen, porque ela realmente que si está ilusionado ca súa casa, toda a súa his house, pero ela non. Sí, de feito está sorrindo cando están fora estes e tal. Sí. Pero o de sorrir vese que é unha cuestión forzada, unha cuestión de desexo de integrarse, de caer ben. No digo, cando ele se va, ela está sorrindo de bueno, xa conseguir que nos voten de aquí xa. Sí. Sí, bueno, eso, en un momento vai á ferretería e a comprar un montón de ferramentas, moitas as mesmas ferramentas, non sei por que necesita 4 cúters e 2 martelos. Pero sí, con un destes martelos, eso, comeza a facer buratos na parede e tal, porque eso, moitas das súas visións e os, visións ou non, están detrás da parede, unha delas que como que comeza a tirar dunha corda e cada vez tira máis, a corda de repente comeza a ter algas, e está atada a boneca da súa filla. Logo sai unha man tirando para dentro da boneca e logo detrás saen unha serie de fantasmas e tal. E aí ele cando decide queimar todo o que teña que ver coa súa filla, é unha metáfora. Incluído tamén o colar que ten a muller, non? Que di, non mo quites, pero é o único que teño que me queda dele. Pero nada, ele tira para pero embusteros os dous. Embusteros os dous. E nada, bueno, pois eso, que hai xa unha ruptura dentro da parella, non? Sí, é bastante cruel e desagradable cando a mira aos ollos e está a pensar como que parte que se va a apiadar, pero non, collelle no colar igual para o ella. Todo isto, as visións que ten el, non? Normalmente collen estando só na sala ou van incrementándose, non? Cada vez son como máis fortes, non? Sí, ten o flashback este, non? Que está no mar e vai vendo como vai caendo xente da lancha onde están e aparecen uns brazos que obligan a ser testigo, non? De como a morte da súa filla, non? E sai un pulpo da boca e tal, moi desagradable. Visualmente unha visión terrible, non? Sí, ten momentos así tamén cando está, bueno, non sei se é o mesmo, que está comendo e amplíase e se abre o plano e está no medio do mar. Sí, comezan a sair. Esa cousa mola moito, que están os dous enfrentados comendo, de repente abrese o plano, ela non está, está un trozo da parede que está rota e só está el na mesa, o trozo da parede no medio do océano. O océano do mar. No Mediterráneo, sí. Bueno, e así hasta que ten un soño no que aparece o bruxo demoníaco este e que ten que facer o sacrificio, non? Para que todo volva á normalidade, que se o fai, pois tanto a súa muller como a súa filla poderán quedar felices, non? E ter unha vida... Vamos, que se pode recuperar e arranxar todo ese problema. Bueno, xa que chegamos a media hora, podíamos facer spoilers xa, non? Sempre, o sea, igual notades un pequeno riso e tal cada vez que dicimos a súa filla. Si, hai como unha paradiña. Porque todos facemos as aspas así no ano. En plan, porque aí está o problema. Aí está o problema
bueno, é aquelo que reprimiron, non? E que volve agora de maneira sobrenatural. E é que non é a súa filla, non é? No, es un flashback terrible. Sí, sí. Aparte, me parece que está feito dun xeito moi elegante, non? Porque como que teñen un combate entre eles, non? Ela clavalle o destornillador na perna e consigue... Porque ele antes desto pecha todas as portas, rompe as manillas das ventanas e tal, digamos que se pechan ali dentro, non? Entón ele aproveita este momento que lle fai unha ferida a él para conseguir sair por unha ventana. Claro, nese momento é cando fan a conexión, xa non están ali, están en Sudán, non? E se atopa coas mulleres da súa tribu e tal, teñen unha conversa e tal, e cando logo está metida no armario este, non? E chega a él, sae dali do armario e as compañeiras xa están mortas ali, non? Asasinadas e tal, e están narrando a fuxida deles de Sudán, non? E como percorren non sei cantos kilómetros fuxindo da guerra, basicamente. Como van coller un autobús, non? Hai unha señora na porta que di que só poden subir familias con nenos pequenos, non? E cando ven a rapaza esta que está ali soa, acollen. É a nosa filla. E a nosa filla deixa de non subir. O terrible de que cando xa están no bus aparece a verdadeira nai da cativa e un momento, vamos, eu emocionei moitísimo, un momento terrible. Sí, o máis duro da peli. Buf. Sí, basicamente deixa morrer ali, non? Sí, consiguen irse coa nena até un calluco destes e saen dali, e nese trasecto onde morrerá a que non é a súa filla. Daí o tema do tema dos roubos, non? Que se non podes devolver, que dicías ti. E a falta un pouco, non? Porque de alguma maneira ela sí que se compromete o sea, dille que nunca vai protexer e non sei que, non? E bueno, que se van polo medio do mar e tal e xa está, e se queda aí. Bueno. Hai outro flashback aí, non? Mentre están fuxindo, que ves que, como digamos, a líder da tribu lle está a palpar o ventre, non? E como que se dá conta de que ela non foi nai. Bueno, é así moi duro todo. Sí, que logo nese momento que está aí eso cas compañeiras, non sei moi ben se era un colexio ou, bueno, ou simplemente unha comunidade de Sí que parece un aula, non? Sí. Pois cando chega o marido que a saca dali, cando están marchando, vese como están todas mortas. Sí, tamén que son cousas así moi impactantes, moi desagradables. E non claro, o tema dos fantasmas e que, bueno, sí que hai algunha aparición que está eso, que asusta, que dá un pouco de medo e tal, pero é que non é comparable co drama que... Sí, eu creo que, bueno, para min, no fondo, bueno, que comentaba, no inicio, que para min case me parece máis terrorífico, no, do contexto sociohistórico de onde veñen e o que se encontran en Inglaterra, que, non, así, os fantasmas que, bueno, un pouco expediente Warren, vamos. Sí. Pero bueno, sí que ten moitas ideas interesantes o filme, vamos. A parte, dicir, tamén viña coa suspicacia de, bueno, do que me queixo sempre, no? De que os filmes con un certo contido discursivo actuais pues, son como moi pouco sutís, un pouco burdos, ¿no? E tal. E, bueno, este eu creo que trata bastante ben estes temas, non viña con preconceitos e me vai tocar ver unha cousa destas de posmilenios e tal e non, bueno, foi... Sí, non hai unha sobreexplicación de ningún tipo, penso eu. Está todo bastante justificado e bastante ben pechado e tal. E eso, co componente tamén pues, a crítica social, ¿no? Que dicías ao comezo que parecía un filme de Ken Loach, ¿no? Sí, claro, tamén un pouco inesperado porque, claro, ves unha produción de Netflix para Halloween e dis, bueno, pois a saber que patata se lles ocurriu agora.
A mí non me parece un filme para Halloween, Non, claro, No. para nada. Pero Pero sí que... para Halloween claro, algo máis cómico, máis tal, Sí, sí. sí, o Halloween ao final é algo infantil incluso. Desde cousas con fantasmas, monstruos clásicos e tal, bruxas, pero máis tirando infantil. Non estas sobradas, isto non sei, non lle poñes un neno, joder. Así que non estou seguro que sexa de produción Netflix 100%. Non sei se encargouse de mercala para distribuíla, eso non o teño claro. Pues Sei que se estreou no Festival de Sundance uns meses antes, pero, sí, a verdad, non... Eu estaba contigo. No. De feito, Netflix é o que distribúe. Pero son varias productoras. Starchild Pictures, Vertigo Entertainment, BBC, Regency Television. Vale, pois eu estaba convencido, non sei. Netflix é quen distribúe. Sí, non tiña sentido, era como moi sorprendente. Bueno, como xa comentamos un pouco tal, antes de entrar en desenvolver un pouco máis cada unha das ideas un pouco que ten o filme, no apartado técnico hai que dicir bastante pouco. Creo que é o filme debut de Remy Wickes e tal, que máis gañou, se non me equivoco, gañou o premio estos British Awards o mellor debut do ano e non sei que. Quer dicir que o guión tamén é seu, mais a historia é de Felicity Evans e Toby Venables, que, bueno, serán os que tiveron pues eso, ¿no? A idea que logo desenrolou o director. Sí, aquí, bueno, fora de Matt Smith, que do que falamos antes, nos papéis principais están Sope Dirisu e Gunmi Musaku, que bueno, personalmente non os coñecía, a pesar de que vexo que teñen trayectoria, vamos, que non son... Sí, de feito, Sope Dirisu este sae nesta de Nadal, que Silent Night. Esta deste ano. Sí. Sí, porque xusto vi un trailer onte ou antonte e soábame a cara do fulano e sí, polo que estou mirando, sí que é o mesmo. Bueno, ela comentou que eso, estaba a ler o guión cando chegou a parte do plot twist o da filla, dixo que tivo que volver a lelo en todo xa con coñecemento, sabendo iso, porque cambiaba moitísimo de perspectiva, non? Sí. Sí, bueno, pues eso, é como unha obra con poucas referencias, digamos, o sea, falando de realizadora, que non teño claro. Realizador, ¿no? Eles están moi ben, a verdade é que os actores principais están bastante correctos. E logo temos aí a Botet. Que iba a comentarlo agora mesmo. Eu tamén. Especializado en facer de monstruos e tal. Que vos pareceu? A ver, ese final a mí non me convenceu moito porque non é... Bueno, porque principalmente non é o habitual que tipo da sacoitelar ao fantasma esa a min pareceume que requería outro final, tamén. De feito, pensaba que ia ter un final tráxico. E como non acaba sendo así, non totalmente, non me convenceu demasiado. Pero... Sí, non é un final feliz que digamos, non? Porque, bueno, ao final aprenden a cargar cos seus demos interiores e tal. Sí que sorprende que remate dese xeito, non? Que vaya por ali o Matt Smith como que, bueno, pues, venga, conseguiche. Parece que están arreglando a casa e non sei que, non? Sí. Isto, bueno, sí. Hai con xente aí sacando fotos da parede e tal. Bueno, vimos deixar a ver se progresan adecuadamente. Todos os xeitos o plano que están ali todos os bueno, cadáveres, non? E con eles e tal, me parece que está moi ben. Sí, porque el comenta e en ese discurso final que lle di a Mark, que é o Matt Smith, dille, claro, non deixei de ver os fantasmas porque sempre van vir comigo. Todos temos fantasmas e sempre van vir connosco.
Bueno, claro, tamén sí que non hai que saltar o tema de que a muller ia o matar. Cando enfocan aí o coitelo porque tamén do mesmo modo que a él lle din se ti atravesas a túa carne con este coitelo, a ela tamén lle din se atravesas a súa carne con este coitelo, pois devolvenche a filla e va a ser super feliz. Ela estaba convencida e cando vai a polo coitelo el fixera un corte no brazo. O sea, que está moi guai como se intenta meter debaixo da pel Sí, o outro tal, dá bastante de grima, tal. Sí. Pero bueno, ao final a muller tamén ve que o seu marido pois tamén pasou o seu, non? Entón, hai como unha especie de reunión de decir, bueno, pois se non nos apoiamos, entón sí que se nos vai todo. Non sei, penso que ela dá un paso por botarlle unha man. Sí, que era un pouco que dicía o seu trauma. Que dicía ao principio de, bueno, que tivo que facer por eles o marido moi mal feito, pero fixo eso para salvarse, para salvar a parellas, para fuxir de aí. Claro. Terrible, pero claro. Sí, era para eso que dicía, que se pode facer por sobrevivir, non? Moitas veces. Pois, bueno, xa comentamos o aspecto da produción. Non sei canto custou este filme, non sei Non atopei tampouco, datos. Ademais, agora co tema de Netflix, todas estas plataformas, non queda moi claro o tema de billeteiras e tal, non sei canto lle rinde a Netflix que o vexan pois, tantos millóns de personas e tal, non me queda claro aí. Bueno, ben. Sí, non, pero bueno, que por críticas e tal, por suposto, obviamente, tampouco creo que fose aí un presuposto escandaloso. Eu creo que rendiulles a producción, seguro. Pode ser, sí. Sí, porque salvo momento así da guerra e tal, era unha producción moi pequeniña, non? Sí, moito CSI, que tampouco moitos disfraces tamén, en xeral nun escenario que na casa. Tampouco sería moitísima pasta, non? Que os pareceu a escena esta que están apagando e acendendo as luces? Moi agobiante. Están aí e cando están as luces prendidas podes ver as pisadas húmidas no chan e tal. Isto a mí non me chamou tanto atención porque eu xa o vi eso nalgún outro lugar, non é? E non lembro onde, pero unha secuencia moi parecida. Xa digo, a mí unha parte de fantasmas non me acabo de convencer. Moloume bastante, e bueno, xa o comento que probablemente sexa a miña preferida, é cando está a falar co Ápez, que cunha fogata no medio, el dase conta que non hai calor e que non quema. É dicir, el dase conta que non pode facerlle nada. Por eso pídelle que se autolesione. Claro, entón ríe del, non podes facerme nada. Sí, pero pode atormentar o que flipas. Claro. Entón, eso, poñelle a visión de estar no medio do mar entre todos os cadáveres e claro, non o pode soportar, porque ten un trauma. Pode manipular, non pode quizáis apuñalarlo, senón sería o principio. Non sei se despois desa visión que está, que, bueno, pasou toda a noite na sala, non? E chega ela, está el mexado. Sí. Que, bueno, non sei, para mí, tamén vos digo, non son moi fan do tema ese de fantasmas e tal, pero penso que hai un bo equilibrio e os momentos así, pues con fantasmas tal, están bastante ben feitos, e máis sabendo que unha das apariciones é a filla, que logo resultará non ser a filla, claro, entenderás por que este tormento e tal. Pois sí. Bueno, non tendo que tirar moito máis da produción, nin de moitos máis datos. Nin de anécdotas de Arnold Schwarzenegger.
nin de John Carpenter bébado, nin nada, pois, se vos parece, facemos a ronda esta, sabe que tú xa avanzaste, bueno, cal é a Sí. tua cena favorita, unha valoración final, non sei, que farías. Sí, pois nada, eso, pois un conxunto do que comentei ao inicio a miña escena favorita. Porque, bueno, sí que, claro, moi curioso ese tema de que, vale, non pode dañalo, pero o tormento son non lo poden quitar. Bueno, me moloume bastante ese tema. A peli gustoume bastante porque, bueno, non mo esperaba, sobre todo iso, deixoume un mal corpo terrible, pero si máis por sen desmerecer o tema de fantasmas, que eu tampouco son moitísimo, hai cousas que ven, pero non son moitísimo de fantasmas. Si que o tema social, que é esa combinación que faremos sempre, tema social máis horror, elevated horror. Isto de Elevated un pouco, bueno, non sei, até un punto, non? Falta Non hai un plano ao revés, Non. Claro, pero se fose a produción de A24, por exemplo, como sería? Que outra cousa tería? Pois sí, no, cando están fuxindo no bus, pois xiraría a cámara. Sí, en plan, faría un... Claro. Ou cando ven a casa, quizás, a casa de revés. Sí, de paisaxes de Sudán do Sul, desérticos, non sei que, sabes? Sí, non sei. Bueno, cena favorita, valoración final. Pois eso, para mí é un filme que está moi ben equilibrado, non? Nese aspecto que falabas ti, Miguel, de rollo social, terror e tal. Bueno, como curiosidade teño que dicir que eu vin este filme o día que me puxeron a segunda dose da vacina do COVID. Non sei se influiu de algún xeito, pero pasei unha noite dura, non? Durísima, sí. Mira que eu nunca me collo na gripe, nin nada, non? E, hostia, pasei unha noite unha tiritona curiosa. Non sei se foi o demo este que se me apareceu aí, en fin, non sei. E nada, eso, pois eso, o que dicía, un filme moi, para mí, moi ben equilibrado e que está todo, non hai puntadas en fío, non? Moi original o tema a tratar, que é un tema durísimo e de unha actualidade brutal. De feito, estiven a ler, non son datos así 100%, porque non os podes ter 100% fiables, non? Pero son no 2020 intentando chegar ao Estado español, pois palmaron no mar as 2.200 personas, non? Que, hostia, son datos como para que non sexa algo, bueno, unha minucia, unha curiosidade, sí, non? Claro, Hostia, unha auténtica pandemia. Pouco se di, moi mal tratamos, teñen moi mala prensa, desprecian moito, sobre todo da parte de algunha xentuza, sí. A xente que xogase a vida para vir a sí, que é como o chollo, non? Nada, vienen aquí e tal, como, hostia, ti sabes a que pasan la para... paguita, non sei que... Claro, que para chegar a esa paguita, hostia, non sei se compensa todo. Os o camiño a percorrer. danlles todo, reciben todas as axudas eles. Bueno, non o mencionamos aquí, pero, bueno, de algún modo sí que é un pouco tamén o tema do filme. De toda parte Claro. esta non creo que sexa casual tampouco que sexa Inglaterra, o tema este de, bueno... Sí, de feito, está o momento que vai a dicir que vai á oficina, non? Ali a queixarse un pouco de como está a casa e, bueno, as miradas que lle botan ali os compañeiros de Matt Smith son un pouco ese rollo de mira estes, non? Que ainda por riba e tal. É que Inglaterra hai moito racismo tamén contra españois, teñen que ter en conta esta xente que despreza aos africanos que veñen, que cando eles van a currar a Inglaterra fregando platos, os ingleses teñen a mesma visión que teñen os mesmos que eso, outros. Me sae o rollo de sociólogo frustrado. A ver, en todas as sociedades humanas eso é unha constante que acontece sempre, non? Tendemos a sentir
comunidade ou sentirnos solidarios máis facilmente con xente que comparte un pouco os trazos culturais e tal. O único que, bueno, aquí tamén, sobre todo nos últimos anos, o que sí que hai é pues, un repunte de eso, como ideoloxías un pouco de extrema dereita e de eso, desprezo polo en xeral polo foráneo, pero máis particularmente, moito especialmente, cara o estranxeiro pobre, cara o estranxeiro Por suposto. eh, Pauperofobia, acuñara este termo. aporo, non? Aporofobia, non? Aporofobia. Eso que sí, é o sea, o odio aos pobres, non? Sí. Sí, non, bueno, é un problema pues, real de agora mesmo. Sí. Sabe de que, bueno, a migración no caso do Estado español sempre foi un problema lamentable, o tema das fronteiras do sur non é de agora tampouco. Non sei, pero logo hai tanta historia a España vaciada, non? Pois mira, que veña todo Dios. Bueno, a escena favorita, bueno, hai varias que me chaman moito a atención, non? Pero quedo con ese momento en que ela fuxe da casa e realmente xa está en Sudán e hai ese momento que empalman o seu presente co seu pasado e xa comeza este periplo horripilante. Sí que incluso él, cando aparece él nesta escena, vai vestido de outro modo, con camisa e corbata. Claro, porque ti podes pensar, merda, acolleu, non? E realmente, claro, non é eso que te están contando xa. E por tanto ten detalles moito simpáticos, o tipo que vai son eso, por eso, mira, eu toda a parte social do filme eu creo que sí que está moi lograda, non? Cando o tipo vai á tenda de roupa. Quando xa entra, xa ves que fai moverse o segurata de atrás, non? E depois nada, pues o tipo mirando aí a familia feliz, o anuncio, o tal, non sei que. E, bueno, pues vou comprar aí o Nicky, o pack de familia feliz. Sí, e, joder, ves que o tipo está arranxando non sei que cousa na parede Sí, pero claro, o seguinte plano a súa muller coa roupa da tipa que partía no cartel e logo ele aí tirado no chan con esa roupa do home do cartel tamén. Sí. Bueno, pois esa está guai, esa transición que fai desde a xanela tamén que parece que vai sair ao barrio no que están e sae ao Sudán do Sur directamente. Está chulo. Bueno, eu un pouco que comentei durante todo o programa, a mí sí que me parece que é un filme que está bastante ben, que ten que é recomendación e tal. Para min, personalmente, a parte de drama social e tal, está bastante por encima que a parte de terror. A parte de terror non é que esteña mal tampouco, pero bueno, parece un pouco máis convencional e tal, non? E quizás teña algún problema co desenlace, o sea, como se resolve o tal, non? Eu, digamos, me fui facendo un pouco a idea de que a cousa non ia acabar ben, non? E entón, sorprendeume dunha maneira non especialmente positiva, non? A resolución da historia. De todos modos, eso, insisto, recomendación e tal. A miña parte favorita, a miña secuencia favorita neste caso é máis a ver co rollo drama social e que co terror, pero que tamén é terrorífica, cando ela vai buscar o médico, toda esta cousa de que se mete nunhas rúas tal, pero que non é, o sea, realmente non é físicamente realista, é dicir, ve sempre o mesmo cativo xogando a bola. Claro, pero eso eu interpretei que o bruxo está a manipular a súa mente. Sí, eu tamén interpretei que non era que non estaban reflexando de maneira realista, non? O asunto, pero sí que me parece bastante opresivo e bastante... Me lembro que no momento que chega, non dobla unha esquina e está botando un mexada ali. No, chega a casa e hai unha rapaza que está mexando, unha rapaza que debe estar bébeda ou tal. O que mira pola... Sí, e está mexando na casa. Sí, que logo a rapaza di, creo que aquí vive alguén xa. Sí, porque o Matt Smith dibuxa un mapa, un plano para chegar a... Sí, bueno, o plano tamén non... Quer dicir, non se matou demasiado.
Pero bueno, sí, esa parte sí que me parece que era inquietante, en plan, joder, a Sí. tipa non vai chegar ao médico, é imposible. E que bueno que desemboca ao final neste episodio de xenofobia, ¿no? Dos cativos con ela. Bueno, pois se non temos máis que comentar de aquí, facemos a habitual pausa publicitaria e volvemos. EA Sports. It's in the game. Pero sempre nos matan na mesma pantalla. Pero sempre nos... Queres saber que ocorre no mundo dos videoxogos? Pois cada semana tes unha cita con Sara, con Ana, con Juan e comigo. Somos a Gruta de Guizamaluque e prometemos que nunca imos fuxir a Andorra. Príncipes azules e falan dunha flor que perfora caparazón. Bon, seguimos con o capítulo 4 da terceira temporada de Mal de Ollo, que dedicamos a His House. Unha vez comentado este filme, entramos no último bloco, no bloco final, no cual, comentamos un pouco o último que vimos, ou así, e o clasificamos entre recomendacións, mes e prevencións. Entón, comezamos por ti, Miguel. Pois eu vou falar, a peli, porque, claro, estou vendo as retrasadas que non puiden ver para o especial Sitges. Eu vou falar de unha de Sitges, claro. E onde Dagger, que é The Trip. The Trip, a peli esta, a outra peli que non é Lamp, de Nomi Rapaz. Que vai sobre, esta parella de enamorados que van a unha cabana para ver se fan algo coa súa relación, se a poden... Desta falei eu a semana pasada, non? Ou non, hai dúas. Para Sitges. Ou unha de Sitges ou unha No, seguinte... non hai visto Sitges, eu creo que sí. Pois de puta madre. Sí, pero bueno, comenta que che pareceu, que tal. Eso, que xa sabemos. Esta parella que vai a cabana para facer... Avivar a súa... Bueno, para avivar, para matar, seguramente. En escuras intencións. Para avivar a súa vida, non? Sen outro. Sí, seguín a recomendación de Ángelo, porque era a recomendación... Era a recomendación? Sí, eu estou convencido. Porque é unhas putas risas, senón a recomendación... Senón, pois... No, sí, a ver, sí que rís e tal, pero lembro que tamén había algún rollo que en plan... A ver, unha peli disparatada. Pois sí, a recomendación. Claro. Por favor. É que moloume moitísimo. É como... Claro, primeiro intentaban facer un tema como vimos a verse que non mata quen, pero hai uns prófugos que entran no xogo tamén e son a cada cal peor. O tipo que caga, ¿no? Sí, bueno, hai un nazi, realmente nazi. O nazi que caga arriba. E que non é moi listo tampouco. Non, en plan, que quero violarte, pero claro, que son nazi e ti é xudea, claro. Son cousas así moi disparatadas. Depois está o líder, que é unha especie de psicópata, non? Sí, super psicópata. E o outro que é un violador, de feito. Sí, o violador que supónse que é unha tranca gigantesca. Sí. Que quere violar, claro, que no inicio pensa... Eso está simpático. Que quere violar a ela, pero non. El, moi cabrón, di, pois a ver se agora vas a desfrutar con esto, algo así. Claro, non, a tía. No, de feito, ademais fanno como en plan... Bueno, Jimmy the Queer, ¿no? E entón o protagonista se queda moi mal. Sí, pois ten moitas cousas moi divertidas. Bueno, eso, o avó en plan, na miña época había guerras, eso sí que era unha... Aí sí que sabían os homes. Logo, o tipo que aparece na cabana tamén para axudar un montón de cousas. Está guai porque tamén está dividido como por capítulos de cousas que van pasando.
É unha peli destabiliante, hai moitas cousas moi divertidas, moi... para ver, está guapísimo. Está recomendación, non sei. Recomendación, sí. Bueno, pues Ion Danger, ou non sei que. Ion the Dagger. The Trip, título internacional. Sí, bueno, ten outro Netflix que vi, non sei. Ten outro título en castelán. Vale. The Trip. Bueno, pues recomendación. Sí. Vale, pois eu vou falar dunha serie The Squid Game. Esta, seguro que non escoitachedes falar nunca desta serie. No. Bueno, non sei, supoño que xa todos sabedes de que vai isto, non? Unha especie de humor amarelo sinistro con mortes, con ricos que ven morrer a xente pues, con débedas e tal. Bueno, centran un... Bueno, está dirixido por Hwang Dong-hyuk. O Juan. Bueno, el Johnny, sigue así un pouco a vida dun home, non? Que está acuciado así polas débedas, digamos, unha especie de fracasado da vida, non? A súa exmuller xa pues, está con outro home, a súa filla pues, é a única que ten un pouco de fe neste tipo, aínda que xa cada vez está como máis alexada dele, non? E se van a ir vivir a Estados Unidos, entón, digamos que o protagonista sinte que se lle escapa a vida, non? Coa marcha da súa filla, tal. Entón, claro, acepta entrar a participar neste xogo macabro, non? Onde vai competir contra outros participantes en probas a ver quen se leva o premio final. Todo isto, bueno, os participantes, non? Que son, non me lembro, 400 e pico, aceptan ir alí sen saber un pouco de que vai o asunto, non? E, de feito, claro, non saben que poden morrer na xogada. Que moi probablemente van morrer. Efectivamente. Bueno, xa, todos biches desos memes da boneca esta. Sí. A verdade é que só vin te resumo así nomás, porque... Bueno, pois mira, deme moita preguiza. É moi recomendable ver o teu resumo así nomás, porque fai un análisis, a verdade, estupendo de todos os buratos de guión que ten a serie, que máis aló do tema que visualmente pode ter así vos momentos, o entretido de decir, vale, al final están pasando así certas probas, non? Pois eso, como un humor amarelo a tope. A serie pues, ten, bueno, mil buratos que non se sostén, empezando pola batería do móvil dun policía infiltrado que anda ali, non? Que, pues, que lle dura a batería un montón, toda a semana. O maior éxito, penso, da historia de Netflix. Curioso. Sí. Investiron aí en marketing, porque no Festival de Sitges, de feito, na zona esta chill out que había e tal, tiñan un stand os de só, o sea, non Netflix, só o xogo da lura. Entón tiñan os tipos estes que teñen unha máscara e tal, e xente se facía fotos con eles, bueno, todo esta historia, non? Xa, imagino que foi o disfraz máis repetido de Samaín e tal. En fin, para min isto é un... Se queres, por mero entretenimiento, podría quedar nun pero que argumentalmente non se sostén. De feito, teño moitos problemas co final da historia, non? Porque hai un plot twist que para min pues, anula 2 ou 3 momentos dese personaxe que ten o plot twist que entonces di, pero entón, para que fixeches isto, outro? Non quero contar moito, non? Pero, vou ter que dicir que unha prevención rozándome polo mero gusto de decir, ben, comida rápida, ¿no? ¿Qué está pasando? Estou en plan malote. Sí. A ver quen se mete con Churi agora, Sí, os defensores din, non, pero unha crítica social, eu non a vi, non descarto vela, a verdade, por toda esta... Bueno, pues si a ver se te quedas, porque eu non escoitei falar en ningún lado destos, para min hai unha comparación, o sea, hai unha homenaxe ao Imperio Contraataca clarísima nun dos episodios. Aí aparece o pai de alguén. Bueno, lembremos que hai un tipo cunha máscara negra. Soy padre.
Pois, vale, pois entón o xogo da Lura vai a prevención. A espera de que Miguel a vexa. Non vai chegar ese momento no que Pineda vexa, xa vos lo digo. Eu dubido moito que vexan a segunda temporada, que esa se confirmou por outra banda. O medo. Non había Vai dúbida. exprimir a galiña, vamos. Bueno, pois eu vou falar de The Night House. Filme de 2020 de David Bruckner, a quen tal vez lembren de outros filmes como Ritual, está ben. Participou tamén nas antoloxías, na serie antolóxica de Creepshow, nas antoloxías de VHS e de Southbound, e depois ten outro filme que non vin, pero que, por acaso vou ver porque teño curiosidade, que se chama The Signal, que é a primeira cousa que ten. Así como detalle, será o encarregado de o reboot de Hellraiser. A ver que tal. ¿no? Aquí temos, o reparto vou destacar só unha persoa que é Rebecca Hall, que está espectacular. A verdade é que sempre gostei moito desta actriz e todo o filme descansa nela neste. Fai un papelón, espectacular. Só teño boas palabras. Sí, porque aparte todo filme, non? É protagonista e a verdade é que o fai moi ben, non? Eu a ela a primeira vez que a vin foi en The Town, a de Cidade de Ladróns de Ben Affleck, que me parece un fai estupendo. Sí, de feito, esta actriz aí nese enxendro chamado Vicky Cristina Barcelona de Woody Allen. Sí, non a vin. E era o único bon do filme, Sí? O sea, era o único bon. E que ni siquiera Scarlett Johansson, que mira que adoro Scarlett Johansson, ese filme foi unha cousa tan errada, e Rebecca Hall aí era o que levantaba un pouco a historia, pois aquí temos que ela interpreta unha profesora que acaba de ter un pequeno evento traumático porque o seu marido suicidouse. E entón, está deprimida, toda esta historia, non? E entón vai á casa que o marido construiu para eles, non? Ao lado dun lago e tal, non? E, ela está entre os recordos da vida en común, non? Está pensando en vender a casa e tal, abusa un pouco da bebida, o sea, ten unhas cuantas garrafas de whisky e tal, e comezan a acontecer cousas paranormais, non? Comeza a ter soños moi vividos de que o marido está vivo, comeza, a equipa de música encéndese soa, este tipo de historias. E, ela reincorpórase no traballo, ten unha colega do traballo está moito por ela, quere cuidarla e toda esta historia, e está preocupada porque ve que está mal, non? E entón, cando ela comeza a falar, en plan, eu creo que na casa pasan cosas extrañas, noto unha presencia, non sei que, outra se pensa que está fastidiada pola morte do marido e xa está. Pero non, hai algo máis, non? Entón ela, non quero tampouco desenvolver moito o enredo. Sí, pero non fagas moito spoiler porque esta así que... Digamos que ela descubre cousas, vale? Descubre aspectos que non sabía do seu marido. E deixo aquí. Se non teria que falar que descubre, que toda esta historia. Isto é unha recomendación, pero vamos. Sí? Sí. Esta filme candidata a Lista Pineda 2021. Esta está en Jack Sparrow, non? Está en Jack Sparrow filibustero. Estará en Netflix, non sei, Penso que estaba en Disney. En Disney Plus. O sea, abismado, non? Disney Plus. Eu non teño porque regalei yo no momento ao meu sobrinho. Fito guai que non sabía que era o director de Ritual, que tamén teño moitas ganas, entón está moi ben, pase doble. a min de Ritual, o sea, está moi diferente a outra
historia, pero tamén ten ese componente sobrenatural e drama emocional, ¿no? Da protagonista. Ela está estupenda, vamos, increíble. E o filme está moi ben. O filme, a verdade, que paga a pena. Non sei. A min, a máis, ten momentos así duros e tal. Así que, estupendo. Recomendación. Igual que hoxe. Bon, pois seguimos entón coa túa segunda, Miguel. Pois a miña segunda é outra que tamén trouxemos en algún momento por mal de ollo. Eu vou por detrás, pero vou indo. Porque tú xa viras tamén Suri, non? Sí. Pois Nunha noite de chuches. É que é moi de chuches. É moi de chuches porque, bueno, por suposto, aparece o expropietario dunha cabeza de dinosaurio, Nicolas Cage. Sí, bueno, eu vou facer unha brincadeira que non vai entender ninguén, pero parece tamén o entrenador do Benfica. O antagonista é tal cual, os Jesús igualitos. É actriz de Possessor, non? Sí, exactamente. Possessor. Mandy Mandy de Panos Cosmatos co expropietario de dous tiburóns Nicolas Cage vivos. Sí, vivos. Vale, esta é unha peli que hai dúas visións. Depende de se ti es adorador de Panos Cosmatos ou non. Panos Cosmatista, non? Se Panos Cosmatista ou non Panos Cosmatista. O fillo de Panos Cosmatos. Maravillosa especie como Leviatán. Unha, se non eres Panos Cosmatista, sería o meu caso, por exemplo, é que vai o expropietario de varios castelos en França, Nicolas Cage, ten conta en Wallapop, por lo que non é. É dicir, ten unha parella, están a vivir tranquila prácticamente na súa casa, a muller é unha pintora, el creo que non fai nada, ou non sei se é leñador ou algo así. Secuestran a muller e el víngase con sangue, vísceras, etc. Esa é unha visión da peli. Outra visión é toda a Panos Cosmatista a Panos Cosmatista é todo isto de luceciñas, cada plano é algo que é relevante para a vida de Panos Cosmatos, cada plano ten un significado, non dá puntadas en fío e tal. Non sei. Eu non sei que creer. É dicir, eu cando vin, é moita locura, porque hai un momento que para secuestrar a muller do ex gañador do premio Oscar Nicolas Cage, para secuestrar a muller en Las Vegas o fai moi ben. Chaman a uns, bueno, son como motas do inferno, non? Sí, uns seres vidos do inferno que en realidade son como os tipos de o tipo dos pinchos, o pigheads, como cenobitas, non? Sí, son os cenobitas 100%, claramente. Que logo, bueno, son... Quer dicir, interpreto que tes algunha dúbida, pero estamos falando desto e nos estamos rindo, e non sei se necesariamente co filme. Xa. Bueno, eu estou a tope co do expropietario de... Exembargado por facenda pública, Nicolas Cage. Sí, teño moitas dúbidas con esta peli, porque sí que, de algún modo, a nivel visual, claro, a hostia sí que ten moitas cores non diexéticas, non? O tema este de colorines, por pero ademais durante todo o filme. Sí, no, que todo o filme faz pause onde ti lle ves un póster maravilloso. Claro, os actores son moi raros,
hai momentos super cruéis, hai momentos de que ponse, bueno, arremangase O ex propietario. o ex, non sei, O ex propietario dun esqueleto de dinosaurio, non? sí, o expropietario dunha débeda gigantesca. Sí. Comeza aí fabrica as súas armas, ten o seu propio gurú que Está un pelín desatado neste filme tamén, hai momentos aí de Sí. Hostia, dá o xenuínos. 100%. Sí. O sea, non vin a de Prisoners of the Ghostland. Está máis contido, creo, Sí, a ¿no? pesar de que o filme é un disparate Hostia, que igual. esto me parece difícil de superar. Sí, pero bueno, a pesar de todo iso, eu creo que é algo moi curioso como para deixar de ver. Vou poñelo nun me porque, é dicir, nin dun lado nin do outro, porque, a ver, o tema de que hai que entender a vida de Panos Cosmatos, unhas situacións moi clásicas na súa vida, ¿Sí? que están, supónse, reflexadas non sabía. neste filme. E tampouco, bueno, creo que hai algo máis detrás que só No fura, non? o ex propietario. O ex-héroe de acción. Me imagino a Panos Cosmatos dicindo a Nicolas Cage, esto te parece ben? O Nicolas Cage en plan, sí. Igual. Dalle, a morte. Podo non ter ninguna liña de guión. Hostia. Sí, bueno, Sí. non, creo que Nicolas Cage estaba convencido que quería ese papel, pero en principio con os Cosmatos non tiña xa pensado outro. Ata que o convenceu. Bueno, ao final, entre esa e The Color of Outer Space, Out pode ser? of Space, ¿no? Sí. Out of Space e tal, como que se está labrándose unha especie de carreira neste tipo de filmes fantásticos, de terror, así máis experimentais, non? Ten a hora de Pig, esta que non Non vin, pero o trailer, joder, pintaba ben. Sí. Sempre confío. Entón tes a coraxe de por isto non me, non? Bueno, que eu non sabería, que sabe que digo sempre, que eu non sabería onde poñela. Porque tamén ali estaba entre chuche e chuche, me perdín un pouco así igual da trama, pero que visualmente era bestial. Non vin o anterior filme este de Black Rainbow, non sei que. Vin o tráiler e visualmente tamén parecía así visualmente, atractivo e tal. Bueno, entón, ves o que o Panos Cosmatos de un esteta. Sí, a ver, ten unha proposta moi específica, moi persoal e tal, ¿no? Pero, bueno, eso non quere dicir que a mí me pareza... Eu creo logo que ves a Nicolas Cage que digo, con pues co que lle dan, joder, aquí non sei, tipo fai unha entrega, pero non sei. Eso sí, eu penso bestial. que é unha peli de máis dun visionado, ainda que sexa duro para el. É que, claro, eu cando a vin, quedeime tamén flipado, non sabía que pensar dela. Logo sí que comecei a escoitar e a ver opinión sobre esta peli hai moita xente que reflexiona quizáis en exceso sobre a peli. Pero, bueno, teño curiosidade por volver a vela para ter en conta outros aspectos. Ao ser unha proposta tan persoal e tan surreal e non sei que, xa dá para que a xente escuta. Claro. Sí, bueno, Mandy Bueno, pois Mandy Churi. Pois eu vou falar doutra serie, neste caso é Nine Perfect Strangers, producida e dirixida en parte por David E. Kelly, que era o productor tamén de Big Little Lies e The Undoing, ambas con Nicole Kidman en Big Little Lies como unha das protagonistas, en The Undoing como a protagonista absoluta. Aquí repiten, ¿no? Nicole Kidman con David E. Kelly. E que dicir que da mesma escritora, Liane Moriarty, de Big Little Lies, que a min é unha serie que, bueno, super recomendación, ten tolísimo, adoro esa serie.
E entón, pois, era como moi goloso para min, pois, de novo tándem xuntos de novo outra vez, non? Estos son 8 episodios, no reparto hai pois, caras como Nicole Kidman, Melissa McCarthy, Michael Shannon, Luke Evans, Bobby Cannavale, fai un papelón tamén. E de que vai isto, non? Pois vai de 9 perfectos descoñecidos que reúnense nunha especie de sitio de retiro espiritual, non? Todos arrastran uns traumas así da hostia, que entón vou pôr a desgranar cada un deles agora, non? Digamos, o sitio este chamase Tranquilum, a que leva o sitio é Nicole Kidman, non? Que pasa con isto? Vale, eu collín cunhas ganas da hostia. Levaba 3 episodios, 4, era como que sí, pero non? Estaba rozando o me. Que pasa? Da metade, non sei se o comentei, 8 episodios. Da metade para cara ao final, sí que notei que melloraba moitísimo, non? Xa vas coñecendo as personaxes, entendes que pasa aí, que lle pasa a personaxe de Nicole Kidman, non? Que vanche metendo así flashbacks un pouco do seu pasado e tal. E para mí mellorou bastante de cara ao final. Entón, sen entrar así en moitos spoilers, pois teño que dicir que vou a poñer en recomendación, pero estivo moi perto de ser un me se non chega a ver esa mellora da metade ao final. Visualmente está, bueno, estupendamente ben feita, as actuacións están moi moi ben, sobre todo teño que dicir, Michael Shannon volve a estar pues, estupendísimo. Entón, bueno, eso, recomendación, pero non se repetiu esa maravilla que foi para mí Big Little Lies, que de verdad casi perfecto. Michael Shannon é un home que dá un medo cando que medo que Pois aquí ten a outra versión que ves que é un tipo que é moi peculiar, pero é un tipo entrañable. Ese tamén. Ben, pois entón lembremos o título da serie. Big Little Lies. Nine Perfect Strangers. Nine Perfect Strangers, recomendación, non? Sí. Sí, sabese de lado ese malosismo. Sí. Volveste ao teu lado tenso. Vale, pois eu vou coa miña segunda, que é un filme australiano documentario que se chama Horror Movie A Low Budget Nightmare, non? Un filme, bueno, dirixido por Gary Dust, que non coñezo en absoluto e que vexo que non ten outra, o sea, non debe ser o seu debut, non? En calquer caso, este documentario sigue a trayectoria de Craig Anderson, que foi un actor televisivo, sobre todo en, bueno, pues en comedia, non? Que, bueno, que o tipo sempre tivo foi un almacén con un colchón dormindo no chan, creo que o almacén pertence aos pais, bueno, un desastre, non? Vive rodeado de casetes de VHS, ese tipo de persoas, non? O tipo ten un soño que é facer un filme de terror. E entón deixa o seu traballo na televisión e para dedicarse de pleno a facer o seu filme, non? Entón, bueno, pues, comeza quere facer un filme de baixo orzamento, pois xa de entrada equivocase co orzamento e ten que gastar máis do que, bueno, pues do que ten, non? Entón, pois, mételle o solazo a familia, bueno, eso, todas as peripecias, non? Do tipo intentando conseguir financiamento para o seu filme, non? Hai que dicir que consegue a participación na produción, o sea, no filme, de Eddie Wallace, ¿vale? A de Wallace seguramente lembren de Wallace de outros filmes como E.T., como, non sei, como a The Howling, como, bueno, unha actriz super consagrada e tal, non?
Eu non sei que está facendo de igualas últimamente, pero bueno, aceptou participar nesto, non? Problema, non pagaron a fianza ao sindicato de actores norteamericanos, bueno, o tipo se encontra con que non ten nin idea de como facer un filme. E todo eso vai inflando o orzamento pouco a pouco. Claro, tipo, ten a paixón, pero non ten Aí está. os coñecementos. Lía os colegas de traballo da televisión, que lles fan o maquillaxe, en toda esta historia. Non? Todo este filme vai dun vai dun feto que foi abortado Despois de nacer. Non, foi abortado, pero foi mal abortado e sobreviviu. E entón busca vinganza a súa familia. Que sea a última vez que nace solo. O sea, esta premisa do filme. E nada, bueno, pues sigues eso, sigues todas as desventuras, aventuras e desventuras deste realizador, ¿no? Que ten un soño e que quere seguir adiante. A ver, está interesante o filme, ¿no? Está interesante. Teño ganas de, o sea, o filme foi finalmente rodado, ¿no? Chámase Red Christmas. Que é unha posibilidade para un especial de Natal, pois, aí. Ten partes bastante interesantes, por exemplo, ten un actor con síndrome de Down, ¿no? Que, bueno, que é como unha especie de elemento cómico no inicio, pero cando traballa no filme vese que é un tipo comprometido e que fai cousas bastante brillantes, ves traballar de igualas tamén, como fai ela como actriz e todo isto. Eu vou non pôr no me porque non me cae ben o realizador. Non me cae ben por unha cuestión. Eu non sei se que o filme, este documentario, exaxera o drama ou as dificultades do tipo, ou o tipo directamente é un cara dura. E probablemente xan as dúas cousas, non? Eso de que, non sei que, non fixen ben o orzamento, teño que pagar máis, teño que, eso, que pedir diñeiro ao meu irmán, aos meus pais, non sei que, non sei cuantos, non? Sí, pero depois te vas a editar o filme a un cruceiro, vale? Ganadora. Entón, en plan, home, a min isto xa non me está parecendo dramático. Isto me está parecendo que o tipo ten, sabes? Non pijo. Sí, entón a min non me pareceu que sostivese ben o drama o documentario. Agora, sí que teño moito interés en ver Red Christmas, eso sí. Que ten un 3 en Film Affinity. Toma chuche. E tomando forma o especial. O especial chuche, sí. Bueno, está en YouTube a todo esto, o filme entero. E nada, este documentario está en Filmin porque está dentro do programa de Terror Molins. Como Johan. Como Johan, sí. Bueno, este algo mellor que Johan, ¿no? Non vai haber que ver Johan ao final da temporada, sois conscientes. Sí, podíamos enviar, yo non dicía, non daba o correo electrónico e non sei que historias, ¿no? De invitar. Sí, ven aquí. Sí, era remangándose. Pasa. Pois, nada, bueno, isto, Horror Movie a Low Budget Nightmare, queda como unha curiosidade, pero bueno, nada, xa non me... Vale, pois eu a miña última, recomendación, se o comento agora, é sobre un podcast novo chamado Galiza Metálica. Galiza Metálica é un podcast que acaba de surdir agora, creo que levan un capítulo nada máis, que fala sobre, en galego, sobre o metal, a escena metal e roqueira da Galiza. Tamén teñen, aparte de soar todas as músicas de grupos locais, que, están moi ben e que agradecemos os que nos dedicamos á música. Tamén informan sobre datas, salas, grupos onde van tocar. Está conducido por Pati Castro, de Mulleres Galegas Cañeras. Por suposto, dase especial visibilidade ás bandas de metal, heavy e rock nas que participan mulleres.
Entón, por eso trouxe... Porque tivemos un especial de eso, ¿no? Sí, bueno, para un mes da muller sí, no que metal. collín o tema e facendo ben. Repetirei probablemente. Pero bueno, este podcast Galiza Metálica, pois creo que merece unha mención, a ver se van para adiante, son cousas interesantes as que poñen, o poñemos para aquí os grupos, facendo moito material todo isto. Moi ben, pois Galiza Metálica, Hombremos Podcast, recomendación. Sí, por favor. Vamos co todo último. Vale, pois o meu último filme é O Reverendo, de 2017, dirixida por Paul Schrader. Lembramos Paul Schrader, director de American Gigolo, Exorcista, o comezo, a versión que o Vaticano non quería que visionaras, non? Pero que en realidade foi porque o estudio botou a Paul Schrader porque a súa visión non era tan comercial. Guionista de Taxi Driver, Toro Salvaxe... Guionista do método de John Carpenter con Halloween 2, teño entendido. Sí? Sí. O sea, de plan, como fago isto? Un cubatilla, ¿no? Vale, sí. No, a ver, o tipo... que a metade dos seus filmes vai de xente hiperatormentada, non? De feito, director de Aflicción tamén, con Nolte, que me parece unha maravilla, filme do que non se fala todo o que se debería falar. En fin, e aquí pois é un filme protagonizado por Ethan Hawke, Amanda Seyfried. De que vai isto, non? Pois Ethan Hawke é un reverendo dunha pequena iglesia no estado de Nova York, unha iglesia que necesita moitos arranxos, non? O órgano non ben, el como que dá moitas largas, non? O seu órgano, o órgano da igrexa. Isto é como tiros de droga ou tiros de... Sí. Que te vas a especializar agora nesto. Bueno, o caso é que o tipo está un pouco desconectado de todo o rollo, porque sí, é reverendo, pero o seu fillo morreu en Irak, non? El está así un pouco enfermo, vamos dicir, sen revelar demasiado, de repente dá con unha, a personaxe de Amanda Seyfried que avisa de que o seu marido, non, que é un tipo que está digamos que está polo tema medioambiental, non, está non me lembro se estaba en Greenpeace ou non, pero vamos, que é un activista medioambiental, está horrorizado porque no 2050 todo vai ser unha merda, claro, a personaxe de Amanda Seyfried está embarazada. Bueno, como deberíamos estar todos. Claro, avisa ao reverendo, sí, avisa ao reverendo porque atopou que o tipo pois ten como sale que con explosivos, non? Digamos que está como a piques de facer unha locura, non? Unha locura. Entón, que pasa? Que bueno, non quero revelar tampouco demasiado, pero digamos que isto se centra nun momento dado entre a relación entre o reverendo, digamos, o Ethan Hawke e Amanda Seyfried. E hai un cambio na mentalidade da personaxe de Ethan Hawke, non? A todo isto vai ser o pititantos aniversario da iglesia, da primeira reforma, non? De feito, chamase First Reform, o original do filme. E o tipo non está cumplindo as expectativas da igrexa, non? De feito, chama a súa igrexa pequena, chamanlle así como a tenda de galanos da outra igrexa. Por suposto, pues, outro filme de almas atormentadas, visualmente é increíble, bueno, de feito é un filme de A24. Agora non me lembro se hai algún plano ao revés. Inverso, ¿no? Podría ser, pero sí que hai un momento onírico bestial. A música é de Lastmore, que é un tipo que fai así música electrónica, como moi ambiental, e que estiven escoitando varios discos del, unha cousa brutal, así como para buscar inspiración, é unha maravilla. Bueno, para mí este filme é unha super recomendación para mí.
Non sabería decir se é unha obra maestra, pero Vale. me parece un filme casi perfecto. Uh-huh. Con un final que me parece glorioso. Ethan Hawke está en nivelón altísimo. Nada, pois iso. Non quero contar moito máis porque Vale. me emociono e podo revelar algún detalle que non debera. Pero sí, película. Vale, pois entón o reverendo Fierce Reform, ou algo así. Sí. Recomendación. Bom, vou coa miña última, entón. Vou falar dun filme bastante extraño que está tamén dentro do programa de Terror Molins, estivo no Brigadón en Sitges. É un filme uruguaio que se chama Directamente para Vídeo. Que bueno, estamos diante, non sei exactamente se dun documentario ou dun documentario. É un pouco confuso. Digamos que, para pôr en contexto, en 1988, se non estou moi confundido, existiu un filme uruguayo que se chama Acto de violencia en una joven periodista. Título a italiana. Total, sí. Resulta que é un filme que cos anos conseguiu moito culto en Uruguai, ¿no? De feito ten unha notaza en Film Affinity, ¿no? Porque ten un 4 e pico e débese a que os uruguaios, houve varios uruguaios que votaron 10, ¿no? Ata tal punto ten culto de que, bueno, no propio documentario aparece xente que en fin de ano pois queda, se vai de caralladas, discotecas e tal, e volven a casa xa a última hora, cando é de día, e ven este filme. Vale? E reproducen os diálogos, bueno, nese plan. Entón, bueno, pois eso, que é un filme moito extraño, ¿no? O sea, porque saen así como críticos dicindo, no, é que é insólito esta película, non sei que, ¿no? Porque está todo mal. pero de unha maneira fascinante, ¿no? Tal, ¿no? O sea, e poñen imaxes do filme, non sei, igual deberíamos inventar outra categoría para porque isto xa non sei se chega chuches, isto é categoría truño. No. Non sei, pero ten unha pinta horrible este filme. E nada, eso, e todos destacaban que era un filme que non tiña sentido, o sea, que era como super demencial, porque era unha mistura de documentario e ficción. O sea, xornalista, facía traballo de xornalista real, o sea, entrevistaba xente real e tal, mas depois había un enredo que misturaba unha narración sobrenatural, un thriller, bueno, o sea, como que misturaba aí varias cousas, ¿no? Moi diferentes, ¿no? E entón, bueno, pues este filme está considerado eso, como unha especie de filme de culto uruguayo, ¿no? Entón o documentario vai sobre a figura, bueno, sobre este filme e sobre a figura misteriosa do seu realizador, que ten algo así como un nome como Manuel Lamas, ou así, un nome bastante común. E problema, todos os actores que participaron no filme, todos se recusan a falar con o director, que é Emilio Silva Torres, ¿no? Do Manuel Lamas non se sabe nada. Non hai rastro do tipo e tal. Consiguen contactar coa actriz principal do filme, que está vivindo en Bos Aires, e, bueno, recibe ben o equipo e tal, mas cando concertan unha entrevista non se presenta, porque di que non quere remexer o pasado, bueno, tal, ¿no? Bueno, paralelamente, o tipo descubre outros traballos do Manuel Lamas ¿no? Descubre que ten un segundo filme que é decepcionante, sabe? Partimos de que acto de violencia sobre unha joven periodista, ¿no? Bueno, era un filme especial, ¿no? Pois ten unha comedia romántica que se chama E ahora nos casamos, ¿no? O algo así. E que, bueno, que como moi demencial, ultramachista, bueno, o sea, unha cousa moi burda, ¿no? E depois bueno, non sei, misturan unha especie de ficción por aí pola metade, é super desconcertante, ¿no? No cual o propio Emilio Silva Torres, ¿no? O propio realizador do documentario, recibe como vídeos, ¿no? Pues como domésticos do Manuel Lamas, ¿no? Son como super desconcertantes, son cenas de rúa, son xente falando a cámara, son tal.
ten unha outra cinta que te dá a entender que hai unha especie de filme pornográfico doméstico, ¿no? No cual o tipo está grabando unha parella, ¿no? E tal, e hai un momento que corta, ¿no? E que te dá a entender que, bueno, como non Lamas o sea, un personaxe, ¿no? Hai outra VHS que parece que fala co propio, o sea, é como super demencial, que fala co propio director protagonista deste documentario, ¿sabes? Que se comunica con él a través do vídeo. Non sei, a min é super confuso este filme, o sea, non sei como definilo, porque eso, mestura, hai unha parte de verdade no filme, que este filme existiu, que eses actores existen, que tal, non? Pero depois mesturao con unha cousa que evidentemente é ficción, e depois volve outra vez ao documentario. Hostia, que confuso. Sí, sí. Entón, claro, cando acabei, fiquei así un pouco a cuadros, e para, bueno, pois así como, bueno, como a diferencia de outros, sí que teño ganas de ver Red Christmas, ¿no? Aquí non teño especialmente, bueno, non sei, igual un día puño a ver acto de violencia en unha joven periodista, pero non convida demasiado, ¿no? De todos modos, para min isto é unha recomendación porque é unha proposta tan insólita, o sea, tan rara, que é que non sei como tomalo. Non sei que pensar deste filme. E non o vou por non me, porque sí que me parece interesante. O sea, sí que me parecía, bueno, curioso, ¿no? E tal. Non sei, recomendación, pero recomendación moito confusa e desconcertante. Non sei. Non sei como me sinto, pero se queda contigo a historia. Sí, eu levo, bueno... Pero un pouco Mandy, quizás. No. Bueno, para mí. Claro. No. Esta sí que me deixou pensando, vamos, así por a tarde, toda a tarde, isto, que é? Que acabei de ver? Non entendo. Bueno, eso, directamente para vídeo, chamas así porque o filme foi directamente para vídeo, non foi, o sea, non foi estrenado en sala ni nada, non? Pois, para min, eu diría que unha recomendación, pero bueno, o sea, non moi seguro, por rareza. Sí, por tal, por excentricidade. Entón, bueno, pues chegamos ao final deste programa breve, o sea, foi... Mira, ao final estamos pillando aí o... Breve, pouco alcohólico. Bueno, fala por ti, eu teño aquí como... Sí, a colección. Vale, refírome comparado cos dos. Non sei, sí. Non fales deso, só vai quedar enterrado aí na historia. Sí, comecei a escoitar o segundo, quedeme a metade porque coñézome cando... Non quero seguir, non? Sí, rematei... Os fantasmas persíguense. Sí, van contigo. O body count de la tercera. Non sei como se dilata en inglés, así que... Canny count. Pois, claro, a verdade é que estes dous primeiros... Sí. Bueno, agora como xa facemos capítulos de menos de 2 horas non dá tempo tampouco. Sí, bueno, anterior sí que teño que dicir que non bebín unha cervexa. En este teño que dicir que comecei bebendo unha sen alcohol. Era temprano e tiñas que traballar. Sí, tamén, o sea, todo hai que dicilo, Pois, nada, pero eso. sen gorda. Nada, sí, estamos... O sea, alguén se pregunta, que raro está, que comedido está. Sí, no, por que non grita? Pero bueno, así para manter un pouco a personaxe aí soltou un par de bromitas. Pois bon, só nos queda falar do episodio 5 desta terceira temporada, que será un especial, porque, bueno, xa fixemos unha ronda entre nós e vai ser un especial bastante curioso, bueno, creo que curioso, pode sair alguna cousa... Eu creo que é do máis divertido. A ver, como explicamos isto? Temos ainda que buscar un título, que non tal, mas, digamos, como falar de horror de ficción que non está feito
mas que aparece noutros produtos de ficción, vale? Se tedes algunha suxerencia de como titular isto, podedes facelo en Twitter, en Facebook, en Instagram, en maldeollo.agora.gal e Claro, Sí, pois se tedes algunha dúbida é como na saga Scream pues estable, que van a ver estar. Mm. Ese filme non existe, pero bueno, explicar un pouco de que vai e se molaba ou non que fose feito na realidade. Ou que todo o mundo ten na cabeza o clásico Tiburón 23. Claro, non existe, pero aparte reflexado nunha obra de ficción, entón é este tipo de obras as que queremos rescatar. Eu creo que o concepto percébese, non? Sí, non estou moi seguro, pero bueno. Claro, por eso describo un pouco. O sea, son filmes que non se fixeron, pero que aparecen dentro de outra ficción. Neste caso vai de todos os xéneros, pero nos centramos no terror, non? Así que, bueno, se vos ou algún, repito, se tedes unha proposta para título, escribídenos. E se vos ou algún que tal, pois tamén comentádeo, pois eso, en Twitter, en Facebook, en Instagram, en maldeollo.agora.gal, en iVoox, e bueno, saibades en calquer caso, tanto este programa como o seguinte, como todo o resto, podes escoitalo en podgalego.agora.gal. E pouco máis, o sea, non hai moito máis que estirar de aquí. Entón, nada, pues un abrazo para todos e todas e nos vemos a próxima semana. vémonos, xente. Veña, te seguinte, chao.